Curros, no seu libro Aires da miña terra, trata temas sociais, costumistas e intimistas. Nós trataremos o tema intimista, que está composto por tres poemas: Ai, morte do seu fillo, Na morte da miña nai, como ben di o título, trata sobre a morte da súa nai, e Ben chegado, que trata do nacemento do seu fillo. Vou ler un fragmento de cada un destes poemas. Como foi? Eu topábame fóra cando as negras vixías lle deron. Polo araimo, súa nai avisoume, e eu vinme correndo. Coitadiño, sintindo os meus pasos, revolveu cara a min os seus ollos, non me viu, e chorou. Ai, xa os tiña ceguiños de todo. Non me acordo que tempo me estiven sobre o berce de dor debruzado. Solo sei que me erguín co meu neno sen vida nos brazos. Bolboreta de aliñas douradas que te pousas no berce baleiro, pois por el me preguntas, xa sabes, que foi do meu neno. Nai, adorada nai, mártir escura, branca pombiña arruladora e tenra, ai, se souberas como me deixabas, ai, non morreras. Dende que te perdín, a terra, o ceo, todo é pra min desde a cor da morte. O sol non me alumna, nin os campos pra min ten flores. Cal sobre os condenados a pauliña caíu sobre a miña alma en torno loito. Todo me amarga, astra, o aire respiro, dámame todo. Do corazón fuxiume esa alegría que nas flores aroma e vos nos páxaros, e anda por dentro do meu peito os corvos arreboando. Como recordo aquelas noites claras en que o fulgor da apretada lúa me arrolabas o sono dos teus contos coa doce música. Como recordo aquelas tardes tristes en que os tronos hendidos, rebaznados, porque Dios leve os pobres mariñeiros a porto salvo. Ven, fillo da miña alma, chega, chega e non tardes, meu querido. A humanidade sin calma, o mundo en servidume, sumerxido, nada aínda non, saudante benvido. E ben chegado seas ao meu colo tamén, miña delicia, que aínda mesmo sin vida me recreas, falangueira e propicia da miña amante e paternal caricia. Namentres noite, pasa, pasa, eses teus luceiros apagando. Linda é a lúa, mais súa luz escasa, agoiro fora infando o berce do meu neno alumeando. Pasa, noite das fadas, en que Dios dorme e se acobarda a xente, en que as parpadeas pechadas o meu rolo inocente crense o raio abrir do sol fulxente.